No día de onte a fachada do auditorio de Chantada íase descubrindo pouco a pouco, xa que a empresa encargada de levar a cabo a construción do edificio recollía a valla que tapaba o frontal. Aínda que rodeado por unha alambrada, hoxe xa se pode ver a fachada da nova construción anexo ao edificio da música. Rematada a súa estrutura, ora falta o condicionamento do entorno e a dotación interior de mobiliario, obras que o Concello tratará de levar a cabo a través da Deputación. Xa campa de outra maneira, aínda que lle faltan as remodelacións pertinentes, pero eu que teria que dicir aquí ao respecto que si fai 4 ou 5 meses me decían o propio empresario que colleu a obra que a 30 de abril estaba segurísimo que terminada a parte que tiñan adjudicada de obra e pues, o 30 de abril ainda non chegou, estamos a día 12 e digamos que esta fase que eles habían collido pues, está rematada, non? E agora faltanos, bueno, pues, cerrar ca Diputación o resto que nos queda, digamos, a decentar o entorno na parte frontal e na lateral esquerda, darlle dotalo de mobiliario, de proyector, de pantalla, de cortinóns, de butacas, e, bueno, pues, marcámonos a data de que estuvera totalmente rematado, pues, alá para mediados finais de xullo. E así poder estrear as novas instalacións se é preciso na semana de teatro ou cinema, actividades que se celebran no mes de agosto previas ás festas patronais, unha obra que é dende hai tempo das máis ansiadas tanto por veciños como polos distintos gobernos que pasaron polo Concello.